Dende hai tempo viñase solicitando dende diferentes organismos, entre eles o Colexio de Abogados, o Decanato ou o propio Concello, a posibilidade de crear un cuarto xulgado en Ribeira, pero ata de agora a solicitude nunca fora tida en conta. Agora o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia recolle esta demanda por primeira vez na súa proposta, que lle será remitida para o seu estudo ao Ministerio de Xustiza. É verdad que hasta ahora non tiñamos nin a suerte de salir no que eran esas quinielas ou necesidades por parte de quen ten que propoñer esas novas infraestructuras e xa demos un paso máis. O paso é que se ve a necesidade de que Ribeira conte con ese cuarto xulgado. Iso é o que vamos a seguir traballando. Tivemos unha reunión xa ca nova directiva de o que é os abogados de Ribeira e, polo tanto, vamos a seguir insistindo tanto na Xunta como no que é o Ministerio e como é os órganos decisorios da xudicatura, en que o Concello está disposto a colaborar en todo o posible para que o tema da infraestructura, cando menos, non sea un problema. Sabemos que un xulgado non é simplemente un espacio físico, sino que é un espacio onde ten unha estrutura de traballo e de personal que é a que realmente aproba, en este caso, o Consejo General do Poder Judicial e o Ministerio de Xusticia, que en definitiva quen decide.